Dun tempo esta parte non se fala de outra cousa, tanto na rúa como tamén nos medios de comunicación, o elevado prezo da enerxía, o moito que estamos pagando na nosa factura da luz. Pero é posible aforrar na factura da luz cambiando de compañía, por exemplo, ou é mellor estar no mercado libre ou no mercado regulado? Cal é a diferencia? Sabemos exactamente o que significan estos termos? Non che estamos moito ao tanto así dese, mas ben os fillos son os que nos aconsellan así un pouquiño a esos, non? Sabes que tarifas tes? Miras as tarifas? Si, andamos neso ahora. Hasta ahora non as miramos, ahora sí. Porque nos triplicou. Quen ten tantos cartos para pagar unha luz, ainda non podemos poñer unha calefacción. Claramente quedan moitas preguntas por respostar e para coñecer esas respostas e saber como podemos sacarlle o máximo partido a nosa enerxía e tamén o xeito de pagar o menos posible nas facturas da luz, imos ver o que nos conta un experto. No mercado regulado, cómprase cos precios oficial, sin ningún marxen añadido, salvo o que regula o goberno para a compañía. O mercado libre que é a opción que ti tes de chegar a un acordo con a compañía, con calquera, para que che fai con oferta. Entonces, onde compra a compañía a corriente? No mercado mayorista, ao mesmo precio que ti, se estás no mercado regulado. E ten comerciales que lle pagan comisións, ten equipos de marketing, ten campañas publicitarias, necesariamente ten que ser máis caro que outra opción, que o mercado regulado, que non ten ningún coste añadido. Non, de feito, antes tiña regulable e puse no mercado libre, porque me aconsellaron que era moito mellor. Se che tiran a elegir a opción, compras o peixe na pescadería ou compras na lonxa, a pescadería non pode ter o mesmo precio que a lonxa, porque temos outros costes añadidos. Na lonxa, a pescadería nunca pode competir. Se a pescadería compra o peixe na lonxa ao mesmo precio que ti, non che pode facer máis barato. A corriente é o diso. E vostede cando recibe a factura, que mira? O importe, porque o demais non entendo nada. O importe é isto. O sea, a factura resúmese en tres conceptos, que están donde fan o desglose da facturación, que a potencia que tes contratada, que sempre é a mesma, senón que ti a cambias xa o sabes que a cambiaches, entón, teñen contratados 4 kW, e botas así toda a vida. E despois no consumo, a potencia son sempre kilovatio, o consumo kilovatios hora. Consumo 29,82 kilovatios, por importe kilovatios hora, consumo 1 kilovatios hora, claro, é nada máis. E depois tes imposto especial de electricidade e IVA. Acabou. Vale. Cando te chaman dunha compañía para cambiar para outra, que hai que ter en conta para saber se é rentable ou non? A mí se me chama unha compañía nunca lle aceptaría un contrato, porque nunca me van decir a verdad completa. Eu sinto decir así e diránme que son un exagerado, pero nunca. Sempre queda letra pequena sen explicarche.